El mundo pendiente de lo que suceda en las próximas horas en Estados Unidos. Como decía al principio del programa, nadie acaba de decir a ciencia cierta que Donald Trump no se vaya a convertir en el próximo presidente de Estados Unidos. Es cierto que los norteamericanos han tenido que elegir, según muchos analistas, entre lo malo y lo peor. Hillary Clinton, una candidata del Partido Demócrata, envuelta en muchos casos de corrupción y que no acababa de tener el perfil adecuado. Así que todo el mundo pendiente de lo que suceda en este país, con tanta capacidad para influir en lo que sucede en el planeta. Hola, Radio Dil, muy boa noite. Imaginas a Donald Trump presidente de Estados Unidos? Quero pensar que non, porque representa ademais esa ultradereita máis machista, incluso rozando fascismo, se nos plantexamos, por exemplo, a política migratoria que plantexa, non, de peche de fronteiras con México e de expulsión ou deportación de alrededor de 11 millóns de persoas dos Estados Unidos, pero sí que é certo que se está barallando esa opción do mal menor que sería ou representaría Hillary Clinton, que despois temos a oportunidade de describir o seu perfil e a candidata de Wall Street, sen dúbida. Iván Puentes, moi boa noite. Que tal, boa noite? Ti fixestes este exercicio de imaginación? Sí, e levo ademais unha semana convencido de que ten posibilidades de ser presidente, non? Cousa que me asusta bastante. Pero, bueno, a ver, eu creo que sí que é certo que ao final o do FBI e o feito de que as enquisas estean tan parellas vai facer probablemente que por medo a que gane Trump haxa unha movilización hacia Hillary, pero creo que, por tanto, é o máis normal que señale a presidenta, pero non descarto para nada que poda ser Donald Trump, e estou seguro que se non pasase iso, tería sido presidente, probablemente. Bueno, hai quen asegura que Hillary ten voto oculto. Moita xente que non está declarando que vai votar a Hillary precisamente polo seu perfil tan particular, e que o votante de Donald Trump é un votante máis desacomplexado. Gonzalo Trenor, moi boa noite, está morrendo xente que nunca morrera, así que quizáis Donald Trump poda ser presidente de Estados Unidos. Podería serlo, pero bueno, eu penso que sería unha mala noticia. Non creo que o vaya a ser, os últimos datos, incluso como se configuran os resultados electorais nos Estados Unidos, penso que non vai ao final non vai a ser presidente. Sería máis moi mala noticia, porque está sendo agora mesmo un candidato contra o sistema de convivencia, está sendo un candidato contra o Estado de Dereito, está sendo un candidato contra o libre comercio e está sendo tamén un candidato contra as alianzas internacionais clásicas habituais dos Estados Unidos, non? Por iso creo que moi mala noticia para os socios dos Estados Unidos, entre eles estamos nós, moi mala noticia tamén para aqueles que defendemos a democracia, o Estado de Dereito e as relacións económicas dentro dun orden de liberdade, non? Luca Chao, moi boa noite. Falamos dun mundo globalizado, no que poda acontecer en Estados Unidos, probablemente teña tamén repercusións. Aquí non sei como contemplas ti a posibilidade de que este home se convirta en presidente de Estados Unidos. En calquer caso, que está facendo mal, que estamos facendo mal entre todos para que este tipo de fenómenos empecen a ser casi unha moneda de uso frecuente. Estou pensando tamén en todos os movimentos de ultradereita que están empezando a agromar tamén aquí en Europa. Bueno, que efectivamente o caso de Donald Trump hai que consideralo nunha lógica internacional, o seu discurso non é algo illado, sino que está aparecendo en países europeos. Polo tanto, creo que estamos nun momento en que é moi difícil facer augurios respecto á política internacional. Todo o que se decía nos últimos meses que era imposible, foi posible. Era imposible o Brexit e foi posible. Era imposible o acordo en Colombia e foi posible. Polo tanto, creo que cautelas todas. Aínda así, coincido cos compañeiros de mesa de creelo francamente improbable. Ningunha enquisa, solo creo que unha onte decía... O Washington Post outro día, aproximaba a Donald Trump. Creo que será presidenta Hillary Clinton, pese a que efectivamente estamos nunha situación de que hai que escoller entre, como decías ti, o malo e o peor. Hillary Clinton é unha candidata que non emociona a ninguén, pero que a xente posiblemente lle vote por medo a que Trump pudera ser presidente. Que non emociona a ninguén e que ten moitas sombras enriba da súa cabeza, moita xente progresista, próxima máis á esquerda, que nos últimos días está posicionando en contra de Hillary Clinton. Estou lembrando a semana pasada a Susan Sarandon, actriz, dicindo que ela non votaba a cabasina e que non iba a votar por Hillary Clinton, sino pola candidata do Partido Verde. Uxía Rodríguez, moi boa noite. Moi boa noite. Como decía, todo o mundo escrutando a estas horas esa democracia tan particular, a democracia estadounidense, que tantas cosas transmite
o resto do planeta, que ten a eses dous contendientes, Hillary Clinton, Donald Trump. Efectivamente, Hillary Clinton o Donald Trump, esa es la cuestión. Mañana uno de los dos se convertirá en el sucesor de Barack Obama y los sondeos, como decíamos, no dejan nada claro. Y es que a 24 horas de la votación, la candidata demócrata sigue aventajando al republicano, pero por un margen que no despeja las dudas, entre 3 y 4 puntos. De hecho, la evolución media de los últimos sondeos está este mismo lunes así. La intención de voto para la ex primera dama es del 46,4% frente al 44,4% del magnate neoyorquino. Hay que recordar que no hace tanto esa diferencia era de hasta 12 puntos. Además, el mismo sondeo que la semana pasada ponía por delante a Trump, el elaborado, recuerden, por el diario Washington Post y la cadena ABC News, hoy le da al republicano un 43% y a Clinton un 47%. Además, según Bloomberg, el 51% de quienes dicen que van a votar al empresario lo harán solo por no apoyar a la antigua secretaria de Estado. 4 de cada 10 de los que apoyarán a Clinton dicen hacerlo por no votar al magnate. Así que ambos, los dos candidatos, llegan al día decisivo con una impopularidad que es récord en Estados Unidos. Bueno, enseguida Uxía vai nos contar que intereses ten Galicia, empresarios galegos ali en Estados Unidos, que están tamén pendentes do que poda acontecer, pero falabas, ti, Olaya, do carácter particular de Hillary Clinton. Podería ser a primeira muller que se convirte en presidenta de Estados Unidos. Eso, en principio, sería unha boa noticia, romper ese teito de cristal que tamén ali está vexente aínda, pero que ten tamén sombras, non? Como decías. Sí, eu quedome precisamente co que comentabas de Susan Sarandon, non, que poñía en riba da mesa esa idea de que non temos que aceptar candidatas mulleres simplemente por ser mulleres cando non representan os intereses que poderían defender as maiorías sociais, as traballadoras e os traballadores, neste caso dos Estados Unidos. Se desgranamos un pouquiño quen é Hillary Clinton, que ademais é unha persoa que leva moitos anos na política, non como primeira dama, senón como senadora e como xefa de Estado nun momento determinado, ou secretaria de Estado neste mandato de Obama, que adoptou decisións en política exterior moi controvertidas. Se nos fixamos, por exemplo, en quen doa cartos para apoiar a súa campaña, financia maioritariamente as grandes entidades financeiras, non, Goldman Sachs, JP Morgan, ou estaba revisando antes de vir para aquí o propio Citibank, non? Se lembramos aquela quebra co estourido da crise económica. Representa o continuismo da política exterior norteamericana, é moi belixerante, por exemplo, coa campaña BDS Israel, de boicot des investimentos e de apoio ao dereito de autodeterminación do pobo palestino. Eu creo que viría a ser, e quizáis por iso non gosta tampouco demasiado nos Estados Unidos, demasiado continuista, por iso non experta paixóns entre o electorado demócrata, porque ademais ten ao lado, neste caso, a Barack Obama, que representaba algo completamente diferente ao que é Hillary. Estaba pensando tamén que país máis particular, que democracia máis particular, que finalmente levan dúas familias alternándose na presidencia dos Estados Unidos nas últimas décadas. É certo que houve ese paréntese de Barack Obama, pero os Bush, Bill Clinton, ahora Hillary Clinton, unha democracia particular, non? Sí, a ver, a mí gustaríame, e claro, gustaríame os Estados Unidos que Olaya pinta, e encantaríame que socialmente os Estados Unidos vivisen ese xiro á esquerda, non? Eu creo que a debilidade de Hillary non está tanto en que sexa continuista ou non, porque creo que realmente a sociedade norteamericana, é dicir, ao final, cando falamos do Partido Verde ou falamos, en fin, de opcións, estamos falando de partidos que teñen un 2% de voto. É dicir, o sistema bipartidista estadounidense non está ni moitísimo menos en dúbida, é dicir, e os demócratas e os republicanos vanse repartir pois o 95% dos votos ou o 96% dos votos, non? Eu creo que o problema de Hillary sí que é algo que enlaza co que está pasando a nivel mundial, polo menos no mundo occidental, a raíz da crise económica, non? A disputa entre o político de toda a vida, a la casta, si le queremos llamar así, utilizando o término acuñado en España, o político de toda a vida, en Italia, máis ben. Bueno, que se dedicou a política durante todos os anos da súa vida prácticamente, e o rompedor populista e tal que é Donald Trump, non? En todo caso, eu sí que creo que, en fin, eu os temores que teño con Trump son fundamentalmente que el, a marxe do voto oculto que teña, que eu creo que si o ten que ser difícil decir nunha enquisa cando o chaman que vota un señor que é un misógino empedernido, que é un fascista prácticamente, que é un xenófobo, que é un racista. Eso en ningún país do mundo é fácil decirlo abertamente. De feito, nos sondeos electrónicos, nos que un non ten que dar a súa identidade, Trump gaña, non gana Hillary Clinton. Entón, eu creo que el ten voto oculto. Despois, ademais, todo
todos os sondeos coinciden unha cousa, ele é o candidato maioritario entre a poboación branca e entre os homes. Hillary ten a súa forza nos hispanos, nas mulleres en certo modo, pero sobre todo nos hispanos e nos afroamericanos, que son o sector de poboación que menos vota, ademais. E recordemos, ademais, que nos Estados Unidos, para votar, ten que inscribirse previamente, ten que pagar, ten que aportar un documento con foto, é dicir, se non ten carné de identidade ou non ten pasaporte porque nunca saiu do país, xa non pode inscribirse, hai que votar nun día laborable que é un martes e facer colas de horas no colexio electoral para poder votar. Todo isto perxudica a Hillary Clinton, claramente, porque perxudica as clases máis traballadoras. Ti ves a cousa... Eu vexo máis reñido do que aparentemente De todos os parece. xeitos, o que estamos falando, Gonzalo, que está acontecendo para que moitos cidadáns de países oficialmente desenvolvidos non estén topando na política convencional, se me permite a expresión, un xeito de resolver os seus problemas, que están rachando por sitios diversos. Que está pasando co sistema de representación que parece que a xente petou? Eu entendo que a máis esa é a clave destas eleccións, porque estamos a falar de Trump e de Hillary, pero podíamos perfectamente estar hablando de Sanders e de Trump, o sea, de dous populistas, o sea, a ver quen é... Gonzalo, non me compares, por favor. Hombre, non che acepto que me compares a Bernie Sanders con Trump. Bernie Sanders é un candidato bastante parecido que podería ser un socialista europeo. Se queres, non o comparamos con Le Pen, e tampouco comparamos con Pablo Iglesias, e non o comparamos con ninguén. Que non teñen nada que ver. Pero sí que creo que hai un fenómeno que se está a dar en todos os países desenvolvidos, nas democracias consolidadas, que o auxe precisamente de correntes antisistemas, de correntes que están en contra Pero que autocrítica hai que facer dende un partido que goberna, dende hai moitas décadas en diferentes países, o teu partido ou asimilados. Que autocrítica hai que facer dende eses partidos para explicar por que está acontecendo isto? Autocrítica tocanos a nós, pero tocalle tamén a toda a sociedade. Quero dicir, aquí os propios medios de comunicación tamén teñen que facer unha autocrítica, os propios líderes de opinión tamén terán que facela, e aqueles partidos políticos pois que en certos momentos pois se deixan levar por certos populismos. Estou a pensar, por exemplo, no Partido Conservador inglés, que para poder gañar as eleccións e ter unha maioría, como tivo Cameron, pois aliouse e pediu o voto do UKIP, que iso pois atoulle precisamente a un referéndum que ahora vai provocar que se separe de Europa, uniuse, atouse aos eurófobos, que era pois, completamente contrario, cecais, ás correntes maioritarias do conservadorismo inglés, non? Que hai que facer? Os partidos que levan formado parte do sistema non teñen ninguna responsabilidade. Sí, claro que teñen responsabilidade, sí que teñen responsabilidade, hai moito escrito, e aí, quizáis, é verdade que a pereza dos propios demócratas, baixar a guarda, ser a veces contemplativos ou con certos fallos dos propios funcionamento do sistema, dos partidos, a veces non saber detectalos a tempo. Estou a pensar en certas disfuncionalidades ou certos erros, como pode ser o da corrupción, como pode ser certos abusos, como poden ser mal funcionamento dos partidos, que houbera certa ou escasa transparencia, pero tamén moitas veces non saber decir a verdade. Moitas veces, por exemplo, que o que está a pasar en Estados Unidos con certos sectores que apoian a Trump, pois non se dixo claramente que a mellor solución non era votar un populismo, ou que votalo non permite tampouco sair ou deixar de ter os problemas que teñen. Estou a pensar nesa clase media, falaban dos mineiros, falaban de algúns sectores que estes últimos anos estiveron moi afectados. Pois tamén aí hai que facer moita reflexión. É verdade que houve, penso que unha confianza excesiva por parte dos demócratas da propia fortaleza dos sistemas democráticos, e o que estamos a ver é un auxe de persoas escasamente democráticas, moi pouco democráticas, ou que desprezan os sistemas democráticos, pero non son Estados Unidos, senón en todos os países desenvolvidos. Pero entendo que ti asimilas o fenómeno Trump, o fenómeno Podemos en España? Sí, eu tamén o asimilo, non só o fenómeno de Podemos, senón tamén o do UKIP en Inglaterra, tamén o do auxe da extrema dereita e da extrema esquerda en Alemania, tamén o mesmo que está a pasar en Grecia. Quer dizer, son moitos países onde unha gran parte do electorado dos cidadáns ou ben optan por irse a extrema dereita ou ben optan por irse a extrema esquerda. Estou a pensar, por exemplo, en Francia. En Francia hai quenes son o electorado que vota a base de Le Pen. A base de Le Pen era os que votaban antigamente o Partido Comunista, o obrerismo,
nacionalismo francés. Pero foi todo porque o se dese deixou tal. durante moitísimos anos un discurso absolutamente baleiro por parte da esquerda no que tiña a ver, por exemplo, coa destrucción do modelo de relacións laborais e a incorporación de grandes masas migrantes. Según en que país ese descontento, ese hartazgo por el propio sistema, por el propio tal, se canaliza nuns casos con partidos de extrema dereita, con casos de extrema esquerda, con outros casos con partidos nacionalistas que pretenden defender que poniendo fronteiras, pechándose, haciendo políticas proteccionistas, cerrándose ao resto dos países, pois que con iso non estou a falar do nacionalismo noso de comunidades autónomas, porque os vexo sorrindo, os vexo tal, non estou a falar disso, estou a falar dos nacionalismos pois que está a ver nos países, por exemplo, do oeste, e en países incluso en Alemania, en Holanda, que tamén está vendo pois esos movimentos nacionalistas que dificultan moito. Eu creo que o perigo fundamental que ten o discurso do Partido Popular de hiperbolarizar todo, exagerar todo, e que queren facerlle pensar a xente que todo é igual. Obviamente, a comparación entre UKIP ou Podemos ou Le Pen insulta a intelixencia da cidadanía. Dende logo insultan a máis de 5 millóns de persoas que en España optaron por votar a Podemos. Eu creo que o problema fundamental que sinala a Trump e sinala todos estes movimentos populistas de dereitas é que efectivamente hai unha ampla base social que se revela contra que as institucións non son capaces de dar solución aos seus problemas. Si partimos de unha concepción da democracia occidental, segundo a cal tiñan que ser os parlamentos e os partidos políticos os que daban resposta aos problemas, a cidadanía da clase media, da clase traballadora, ve como son outras as cousas que se tratan nos parlamentos e teñen que buscar respostas fora. Esas respostas fora, algunhas veces, cando non hai unha alternativa, como a que podía haber sido en Estados Unidos a de Bernie Sanders, é verdad que vira hacia a dereita. O caso de Estados Unidos, de feito, é que é clarísimo. Bernie e Trump, sorprendentemente, conectaban con un estrato social parecido, ese chamado o voto dos indignados. Sí, eu, por alusión, empezamos, por alusión. Primeiro, eu non digo que sexan exactamente igual, pero sí que penso que hai unha base dentro do corpo electoral que justifica o haxe de uns e o haxe de outros. E, ademais, non só é que haya unha pauta que justifique esa identidade, é que incluso hai outras analogías moito máis parecidas. Analogías, por exemplo, cando se fala de establishment corrupto, quen o está a decir? Pablo Iglesias, o teu partido, ou está a decir Trump? Cando se fala dunha élite económica dos mercados, quen o está a decir? Trump ou está a decir o teu partido? Cando se dice non o Tratado Atlántico Norte, non a TTIP, quen está a decir? Trump ou o teu partido? Cando se fala que hai que aumentar o proteccionismo e que hai que incrementar incluso algunhas partidas do gasto público para defender o proteccionismo, quen o está a facer? Un ou outro. Cando se fala do discurso de odio, a que nos estamos a referir? A Rufián ou nos estamos a referir a Trump? Cando falamos da política show, de que nos estamos a referir? A Podemos no Parlamento ou a Trump? Rufián é de toda a vida, Sí, xa sei. Gonzalo ten unha facilidade para mesturar allos e bugallos. Cando non se aceptan os resultados electorais, según nos vaya ben ou nos vaya mal, de quen estamos a falar? Dos que insultan os electores dos partidos ou de Trump? Bueno, pois ao final estamos a ver... Exactamente como editorial do País de hoxe. Exactamente como editorial do País de hoxe, que se mezcla todo. É todo igual. Quen ataca os medios de comunicación, de que estamos a falar? De Trump ou estamos a falar de Podemos? Pois mira, ao final vemos que hai moitas coincidencias. Resulta que cando un partido non lle dan a razón aos medios económicos ou aos agentes económicos, non lle dan a razón aos medios de comunicación, non lle dan a razón aos electores, non lle dan a razón absolutamente nada, dedícase a atacar a todos. Gonzalo, vamos levar aí o debate aos términos racionais. Quero decir, é obvio, e ninguén que nos estea vendo pode creer neste momento, pois que Pablo Iglesias, con, fin, todo ben ou mal que me poda caer, que me caen peor que mellor, poda parecerse ideolóxicamente en algo a Donald Trump. Eso é obvio que sí, que non é así, quero decir. Ahora, si é certo, que conexión hai? Creo que Luca o apuntaba por aí, e eu sí que coincido, quero decir, hai unha conexión, que é un desencanto coa estructura política tradicional, que representa quen representa en cada sitio, que provoca que haxa movimentos na esquerda e na dereita que canalicen ese descontento. Por eso Podemos, en todas as enquisas de transferencia de votos, sobre todo as eleccións de decembro, se dicía que recibía votos anteriores do Partido Popular. Non era un fenómeno exclusivo da esquerda, era un fenómeno do desencanto. E en Estados Unidos, este home, claro, isto explica que este home nos Estados Unidos,
un multimillonario como é Trump sexa o antisistema nos Estados Unidos. Antisistema leches, quero decir, un tipo que é ultraliberal, evidentemente, que representa o conservadurismo máis rancio e máis á dereita que un pode imaginar, pero que formalmente se revela contra... Sí, hombre, formalmente se revela contra ese establishment político que gobernou, como tú moi ben decías, con dúas familias os últimos 15 anos ou 20 anos prácticamente da política norteamericana, non? E con respecto á esquerda, lembraba cando estábamos falando ahora unha frase que eu escoitei a Gaspar Llamazares hai moitos anos nunha conferencia que deu en Ferrol e que o fun ver ali cando era líder de Esquerda Unida. E el dicía que unha parte fundamental, abogaba polo entendemento entre a esquerda, entre o Partido Socialista e todas as forzas de esquerda, pero dicía unha cousa moi certa, non? Que a esquerda, a diferencia do que lle pasou cando xurdiron todo o movimento obreiro e cando xurdiron os partidos socialistas, comunistas e demais, que o seu discurso era o evidente, o lóxico, o que a xente entendía naturalmente sin necesidade de explicarlo, hoxe ese discurso ten a dereita. Dicir, a xente hoxe, froito, en fin, e podemos facer unha longa análise, pero froito de múltiples evolucións políticas e sociais, hoxe a xente entende que o bo é non pagar impostos, que o bo é que o inmigrante non veña a sacarche o traballo, dicir, ese discurso primario, emocional, hoxe ten a dereita, non o ten a esquerda. A esquerda é que ten que facer esforzos por explicarse, por entenderse, por facer ver que isto que aparentemente parece bon non é bon, que o bon é o contrario, e aí temos un problema evidente cando hai unha convocatoria electoral como esta, non? Sí, un pouco o fío do que dicía Iván, non? Foise deixando un espazo baleiro por parte da esquerda e sobre todo en sistemas electorais como o norteamericano, non? Donde no fondo das políticas as diferencias entre eles en política exterior, por exemplo, son mínimas, foise deixando un espazo baleiro e foi ocupado pois por elementos e personaxes como este señor, que ademais de todo fascista, o misóxino, machista e o racista que é, eu creo que é un excéntrico, non? De aí quizáis o que dicía da política do show, pero non deixa de representar precisamente unha parte importante do electorado. Hai que pensar que os Estados Unidos e a Asociación Nacional do Rifle, por exemplo, non? E o racismo rampante que existe aínda hoxe, que hai barrios donde hai persoas negras ou hispanas, neste caso, que non poden case nin pasear con seguridade polas rúas ou que nin sequera as forzas de seguridade representan precisamente iso, seguridade para unha persoa negra de Harlem, por exemplo, pois deixa a posibilidade de que este señor poida gañar. Un perfil tan curioso. Hoxe, nas últimas horas, Obama facía reflexión de que parece ser que nas últimas horas a xeta da campaña de Donald Trump retiroulle o control da súa conta de Twitter polas cousas que podía facer. Obama decía, como para deixar o botón nuclear, non? O sea, se lle retiran, non é capaz de xestionar a súa conta de Twitter, imagínate xestionar o botón nuclear. Deixa un momentiño porque estamos falando dunha democracia moi poderosa que marca moitas das regras de xogo vixentes en Occidente e non somente en Occidente aínda hoxe, así que, como decía ao principio, tamén en Galicia hai empresarios galegos, hai fortunas galegas que están pendentes do que aconteza mañá en Estados Unidos. Uxía Rodríguez, empresarios e fortunas, como decía, pendentes deses comicios, ¿no? Efectivamente, porque como estamos viendo, la cosa está muy reñida y los mercados en general contienen la respiración. La economía global será una u otra dependiendo de quién gane mañana esas elecciones en Estados Unidos, y también Galicia mira con atención al otro lado del charco. Vamos a dar algunos datos porque en 2015 nuestra comunidad alcanzó su récord de exportaciones y estos son sus principales destinos. Entre ellos, como ven, encontramos a Estados Unidos, el séptimo mercado mundial para los productos gallegos. Es más, las empresas patrias han aumentado su presencia en el país norteamericano. El año pasado, hasta 890 compañías pusieron acento gallego en territorio estadounidense. Si nos fijamos en esta evolución, vemos cómo el número ha ido creciendo año a año, más de un 70% desde el año 2009, cuando había 500 empresas gallegas que exportaban a Estados Unidos. Vamos a hablar también en otro tipo de cifras, en millones de euros, para hacernos una idea de lo que significa ese país para el negocio de nuestra comunidad. Y es que los productos Made in Galicia que se vendieron en ese territorio en el año 2015 tenían un valor de más de 600 millones de euros. Eso quiere decir que ya hemos
recuperado el nivel previo a la crisis. Y seguro que se están preguntando cuál es el producto estrella, qué es lo que los yanquis reclaman de los gallegos. Y la respuesta: no se viste, ni se bebe y tampoco se come. Es el petróleo el que representa más de la mitad de las exportaciones que salen de Galicia. De la refinería coruñesa de Repsol, por ejemplo, partieron el año pasado 600.000 toneladas de combustible que acabaron allí en Estados Unidos. Después es la moda la que se lleva la palma, una cifra que, es cierto, podría ser mucho mayor si tenemos en cuenta el volumen de negocio de Inditex al otro lado del charco. Y es que aquí en este cómputo solo cuentan los productos que salen de nuestro territorio, es decir, desde la plataforma logística de Arteixo, sin contar, por ejemplo, lo enviado desde Madrid o Zaragoza por el gigante textil gallego. No hay que olvidar que en Estados Unidos hay más de 320 millones de potenciales consumidores, lo que explica estas flechas, que el territorio es en el que más han invertido nuestras empresas en los últimos años. A Estados Unidos le sigue Reino Unido, aunque vemos que no sucede a la inversa. Así que vemos que Galicia mañana también se juega mucho en estos Bueno, puntos. pues esta es un poco la radiografía de la relación comercial de Galicia con Estados Unidos. Hablabas de 320 millones de potenciales consumidores en Estados Unidos y muchísimos gallegos que hace muchos años también emigraron a este país, con zonas, estoy pensando en Newark, toda la zona próxima a Nueva York, en la que miles de gallegos durante las últimas décadas encontraron allí una forma de vivir. Bueno, hablaba de esa economía globalizada, pendientes aquí también un poco de lo que pueda pasar, porque al final el estornudo de Estados Unidos nos afecta aquí tamén. Desde logo, eu creo que hai dúas eleccións no mundo que nos afectan fundamentalmente, as alemanas e as dos Estados Unidos, non? En diferente medida, as alemanas por unha cuestión política, de control político da Unión Europea, e as norteamericanas por unha cuestión militar, de relacións internacionais e económica. E, de feito, eu creo que mañá hai especiais prácticamente en todas as televisións para seguir as eleccións norteamericanas que parecen prácticamente unhas Estas son especialmente singulares, eu teño a sensación de que hai unha certa, polo morbo que teñen tamén, está claro. De que Trump pero bueno, eu creo que eu sí que, se me permites, dentro de todo o malo que ten o sistema político norteamericano, creo que tamén hai que poñer en valor o bon que ten, quero dicir, eu creo que ten cousas moito mellores que o noso sistema político tamén, non? E é a naturalidade coa que a cidadanía vive un proceso electoral, a naturalidade coa que se significa políticamente, coa que fai campaña polo seu candidato, por como se vive na rúa ese proceso electoral, e incluso por algo que dicía antes Olaya. Eu son dos firmes defensores do modelo de financiación dos partidos políticos norteamericanos, quer decir, no sentido de que... No, pero digo e te explico moi rapidamente. Eu todas as propostas, incluídas as do meu propio partido político, que dicen que no, que vamos a acabar con la financiación privada dos partidos políticos. É imposible, é absolutamente imposible. Unha campaña electoral... Pero un sistema que ao final impide que... Sí, pero impide que sexa candidato alguén que non sexa multimillonario. Pero eso é culpa dun sistema de primarias, non é culpa de que do financiamento dos partidos políticos. É culpa de que, evidentemente, como é un sistema de primarias tan aberto, se un quere ser candidato ten que ser famoso e ten que ter pasta para ser famoso, simplemente. Pero con respecto á financiación, eu defendo a hipertransparencia, é dicir, a mí me encantaría saber que empresa concreta, con nome e apelidos, lle dá X euros a cada formación política deste país, a todas, e que logo como cidadán poda controlar a acción dese partido político cando este no goberno, si ten ou non ten trato de favor con esa empresa que lle deu cartos previamente. Para min é unha ventaxa, si efectivamente é tan transparente. Porque ademais todos sabemos que os grandes fondos de investimento... E eu hai unha provocación, porque evidentemente sei que despois, por atrás, están trincados económicamente, pero a parte pública, a parte de saberlo, a mí encántame. Wall Street, as grandes entidades financeiras... A ver, que sabe tan transparente como ti estás dicindo. É que despois transparente o que fallan son os mecanismos para controlarlo despois. Bueno, deixademe que avancemos porque efectivamente mañá hai eleccións en Estados Unidos, pero aquí no noso país tamén van pasar cousas. Como saben, Alberto Núñez Feijóo pronunciará o seu discurso de investidura. Será mañá, pero no Parlamento Galego arranca unha nova legislatura, será a terceira presidida polo Ourensán. Desto imos falar enseguida, pero tamén desa enquisa do CIS que hoxe coñecíamos, que xa saben que sitúa a Podemos por diante do Partido Socialista. Enquisas fixéronse en plena crise do Partido Socialista, do PSOE, pero algo indica do que está acontecendo, mesmo tamén o interés con que a cidadanía sigue seguindo, sigue estando pendente do que acontece no ámbito político. Vai ser despois desta pausa publicitaria.